Boas festas, veciñas e veciños. Un ano máis, atopámonos diante da Casa do Concello deste adro das festas de San Xoán, iniciando o que vai a ser toda a actividade festiva durante as festas do Nadal. E, personalmente, o que vos deseo é que disfrutedes delas, que o pasedes en familia, que disfrutedes daquelo que o Concello vos vai ofrecer durante todos estes días, pero tamén, e sobre todo, que os celebredes ao lado da vosa xente, dos vosos amigos, da vosa familia, porque as festas do Nadal son unhas festas para compartir alegría, compartir cos amigos, ao redor dunha boa mesa, ao redor dunha boa amistade, ao redor dunha boa música, e ao final, que mellor que pasar unhas festas como o Nadal. Este ano posiblemente sea un ano especial. Despois destes anos pasados, foron dous anos bastante complicados, pero agora empezamos un novo ano. Un ano feliz para todos, unhas festas en compañía, deseándovos o mellor, que por suposto disfrutedes do noso concello, das nosas actividades, do noso comercio local, da nosa gastronomía, de todos aqueles lugares que ofrecemos un montón de posibilidades dentro do noso territorio, dentro do noso concello. Boas festas, gracias por todo o voso apoio, por todo o voso cariño, por o traballo que facedes deste noso concello para poderlo sacar e poñelo no mapa día a día. Así que, moitísimas gracias, boas festas, de corazón, en nombre de toda a Corporación de Pollo e a miña personal, que teñades unha boa festa do Nadal e un próspero 2023.